Vale, moi ben, pois empezamos entón. Canta xente estamos conectados, ao final non somos moitos, pero bueno, para un primer intento desta versión así telemática, pois non está mal. Ben, entón, supoñemos que a maior, o sea, dos que vos conectaxedes habedes visto a película de Tati, esperamos que vos gustara. Bueno, imos falar un pouquiño así da película, aínda que logo os nosos invitados tamén dixeron que iban a referirse de alguna maneira na súa presentación a cousas concretas da película, así que non me vou estender demasiado no comentario dela, non? Únicamente salientar que é unha o sea, Tati é un director, o seu director, Jacques Tati, é un director de non demasiado longa obra, é dicir, ten 6 longometraxes, nada máis, e os centrais, é dicir, do segundo o quinto longo, están construídos en torno a un personaxe que el mismo creou e que interpreta tamén el mismo, que é Monsieur Hulot. Monsieur Hulot é un personaxe construído ao estilo do cine clásico, do cine mudo, non? É un personaxe que podería compararse con Charlot, con Buster Keaton. É un personaxe que parece que asiste a todas as situacións nas que o sitúa Jacques Tati un pouco desconcertado, como un simple observador pasivo, pero un personaxe, a verdad, que quedou gravado na memoria do cine de alguna maneira, ainda que solamente interviu, o sea, utilizou no Tati en 4 películas, non? Ben, a película de Playtime foi a cuarta desta serie, e a anterior, que tamén é, como digo, de Monsieur Hulot, que se chama O meu tío, tamén é unha película que recomendamos moito desde o Cinema Ateneo, porque realmente tamén en relación con este tema da arquitectura, do hábitat, da funcionalidade, da nova idea de funcionalidade, tamén é moi interesante. Esta película, O meu tío, gañou o Óscar da mellor película de fala non inglesa no ano 58, e a xira promocional da película permitiulle a Tati facer unha viaxe por todo o continente americano e tamén polo continente europeo. E Tati, que era un gran apasionado da arquitectura moderna, é dicir, era un gran, por unha parte, coñecedor e por outra parte un gran enamorado da arquitectura moderna, e foi durante toda esa xira facendo recopilación de fotografías, de croquis, de novos edificios. Estamos nos anos 60, na década dos 60, as grandes cidades están nun momento de expansión, promovido sobre todo pola migración, o sea, por os movimentos de población desde o rural ás cidades, e estamos tamén no momento da arquitectura racionalista, non? O que derivou de alguna maneira da escola Bauhaus e de os movimentos como de Corbusier, etc. Non? Entón, Tati sí que mostra que é un apasionado desta nova arquitectura moderna e vai facendo todo un repertorio, vai recopilando como unha gran base de datos durante eses viaxes promocionais e a partir de aí empeza xa a construción dun plató que é un plató de 15.000 metros cuadrados que se construíu en 5 meses e parece que ocupou a máis de 100 traballadores, no cual Tati construe unha auténtica ciudad a escala real, non? Ben, esta ciudad bautizouse como Tativille e aínda que Tati conseguira inicialmente o compromiso do goberno francés de que íase conservar un pouco o estilo do que é Cinecittà en Roma, no? Como un plató histórico e museístico e tal, finalmente foi derruída por unha expansión un proxecto de carreteiras. Ben, esta película foi un fracaso, xa vos lo comentara no vídeo promocional que fixemos, levou a total ruína non só a produtora de Tati, sino o propio Tati, que, entre outras cosas, tuvo que vender todos os seus dereitos sobre a súa obra completa, non? Para pagar a débeda na que se meteu, porque a construción de Tativille foi un proxecto evidentemente costosísimo, non? Ben, foi un fracaso porque tamén foi un fracaso comercial, porque quizáis non foi entendida no seu momento, non? Non foi entendida sobre todo polo tono satírico que emplea, co cual, bueno, pois fai un pouco burla ou sátira dos excesos desa nova arquitectura. Se ve perfectamente en Playtime a influencia que teñen no diseño dos edificios que el construe como plató onde se desenrola a acción, pois a influencia de edificios de Van der Rohe, de Le Corbusier, incluso en ese momento en París estaba xa empezando a construción da nova área de la Défense e o edificio ESO de Jacques Greber
pois tamén parece que foi adoptado como modelo. Por tanto, el movíase con referencias concretas que coñecía ben e que son mostra un pouco do seu amor pola arquitectura. A película plantexa tamén un pouco seguindo as pautas da Escola de Atenas, os 4 ámbitos nos que o hábitat ten influencia sobre nós, sobre a vida que levamos, é dicir, o transporte, o movimento, o traballo, a vivenda e o ocio, non? En ese sentido, sí que se sitúa un pouco na estela do que no seu momento era a escola situacionista, bueno, que parece que ele asume parte deses postulados, do que seguramente sobre este tema Sulmira nos falará un pouquiño na súa intervención. Ben, como vos decía, non me vou estender co análise da película porque vai haber unha referencia por parte dos nosos convidados. Entón, eles van a facer unha presentación dos puntos que sobre o tema van a falar do urbanismo, arquitectura, un pouco psicoloxía social, e van a facer unha presentación en principio curta dos puntos que eles consideran que poden dar xogo para un debate sobre este tema do novo hábitat, do novo sentido da cidade, dese futuro urbanístico no cal teremos que convivir dentro duns anos e probablemente nun contexto que non era o previsible hai algún tempo como consecuencia da pandemia e todo este tema. Ben, paso sin máis. Logo, unha cousa, tedes que ter todos os micros apagados, unha vez rematen os ponentes, os expertos, para pedir a palabra tedes un icono na parte de abaixo da pantalla cunha man, ides pulsando a man e eu xa vexo quen ten pedida a palabra e vou pasando a palabra e nese momento abrides o micrófono, de acordo? Moi ben, pois vamos entón xa a presentar os nosos invitados. En primeiro lugar, contamos con Xosé Manuel Souto, catedrático de Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago. El quere que saiante na súa presentación que é un emigrante, que está emigrado na Universidade de Valencia, onde leva casi máis de 10 anos, creo, impartindo clases de didáctica das ciencias sociais. Ben, como xeógrafo, como o seu núcleo de interese de xeografía, ordenación do territorio neste eido profesional, o seu núcleo de interés profesional céntrase no desenrolo urbanístico no eixo atlántico e na eurorrexión do noroeste peninsular, sobre o cual ten participado en traballos, está aínda formando parte dun grupo de traballo sobre este tema. Xosé Manuel é autor de varias obras de estudios sobre urbanismo e instrumentos de planificación e moitas delas están centradas en Vigo e o seu entorno. Moi ben, pois, sin máis demora, paso a palabra entón a Xosé Manuel Souto para que comece a súa intervención. Moi ben, pois, en primeiro lugar, agradecer o convite porque estar cunha persoa que representa a xeografía máis con outra que representa a psicoloxía e outra que representa a arquitectura, eu penso que pode dar lugar a un bo debate interdisciplinario sobre o que é a realidade espacial, o que é o espazo que nos condiciona moitas veces na vida. Quen de todos os asistentes que está aquí non tivo algunha vez algún conflicto con alguén que vivía na súa casa por colocar os mobles dunha determinada maneira, por pintar as paredes dun determinado color ou por organizar as cortinas de un determinado espazo con máis penumbra ou con máis claridade. O espazo condiciónanos e condiciónanos moito a nosa vida, pero isto é tido en conta, ou tense en conta esa percepción espacial, esa idea do espazo cando se planifica a cidade? Eu penso que non. E a película de Tati, precisamente, como dixo moi ben Anabel, nos leva á influencia da cultura, dunha cultura que quere legitimar o que fan os asentes urbanos, o que fan as persoas que realmente construen o urbanismo, como pode ser no caso de Vigo. Que quero decir coa cultura que nos impoñen para legitimar o que fai cada unha das persoas, cada un dos asentes urbanos? Pois o que quero dicir é que, tal como manifestou Anabel, a Carta de Atenas, que é o inicio do racionalismo e, sobre todo, do funcionalismo da cidade, do funcionalismo que está relacionado con a Escola de Chicago tamén, o funcionalismo sociolóxico, dá lugar a que podamos estudar diferentes funcións na cidade. E aquí falaba Anabel de movimento, ocio, residencia e traballo na película de
Tatí, que ademais, inda que el empece con movimento, se nos fixamos ben na película, o movimento é a representación do non lugar, dun lugar que podía ser calquera. Nese lugar por onde transitan limpiadoras, persoas que están esperando o avión, persoas que son militares, diferentes persoas que están como anónimas, que son como se foran suxetos anónimos sin vida, nun lugar que é un non lugar. Por tanto, aí, eso que debía ser o enlace, os fluxos entre residencia, traballo e ocio, non aparece así, senón que aparece como outro espazo estructural apalancado, lonxe de articular os espazos que decíamos de traballo, residencia, ocio. Pero isto deu lugar a que, precisamente, cando un visita un museo, moitas veces o que se atopa é unha referencia a estos lugares. Lugares como os que están aparecendo na pantalla, que eu despois me vou referir. Si vedes, aí os títulos están en valencià porque eu os utilizo para dar clase no mestrado de Santiago. Digo, l'espai viscut, Río Lagares, l'espai percebut está, o espacio percibido está unha placiña de Bouzas, e despois o espazo concebido está a Ría de Vigo. Por que falo disto? Porque, mirade, onte mesmo eu estaba traballando co Museo Etnolóxico de Valencia, o museo máis importante de etnoloxía que temos aquí, e decían que precisamente antes organizaban as exposicións sobre o que acaba de presentar Anabel, sobre os lugares de traballo, sobre os lugares de ocio, sobre os lugares de residencia, un modelo moi parecido que temos, por exemplo, no Museo do Pobo Galego, non? Que xunto aos trajes e todo o que é a referencia á vida da agricultura, da vida do mundo rural, despois vai dando lugar a outras escenas que teñen que ver co traballo, que teñen que ver co ocio, que teñen que ver coa vida cotidiana. Pero estruturase a vida cotidiana tal como nos di esa cultura funcionalista, esa cultura que intenta decir que é a racionalidade, a modernidade. Iso, desde o meu punto de vista, é un plantexamento totalmente erróneo, e o digo porque quedou xa para justificar un movimento histórico. É dicir, eu penso que iso non é funcional, vou utilizar a palabra funcional, para entender o que pensa, o que sinte, o que percibe unha persoa cando quere vivir no século XXI. Digo isto en base a dous argumentos. O argumento mesmo que utilizaba o Museo de Etnoloxía onte. Eles decían que mudaron toda a exposición do Museo de Etnoloxía e agora falan do global local, das cidades imaginarias e das cidades pensadas, ou dos espazos pensados. E por que facían este novo esquema do museo para ensinar as persoas que visitan o Museo de Etnoloxía? Porque veían que todo este modelo de a cidade sobre o movimento, ocio, residencia, o traballo, é un movimento que se adopta como se fora algo natural cando é consecuencia dun proceso histórico para justificar a acción das persoas que construíron a cidade e que tratan de decir despois que a cidade é así, que é algo natural. Voume referir, por tanto, a dous perspectivas de entender o urbanismo. Unha perspectiva de entender o urbanismo é a que representa moi ben a película. É un urbanismo teóricamente racional, pero que é de unha racionalidade instrumental, que diría Habermas. É dicir, que está tratando de racionalizar a vida do territorio para unha determinada finalidade. Cal é esa finalidade? Pois a finalidade é que poda funcionar o mercado inmobiliario. Porque como funciona a planificación da cidade? A planificación da cidade funciona da seguinte maneira. Hai uns terreos, valor de uso, que se transforman en solares, valor de cambio, é dicir, que teñen un valor. Esa transformación dá lugar a que uns promotores presionen por medio dos concelleiros e por medio dos consultores, dos consulting, para que se faga sobre esa superficie unha edificabilidade, un índice de edificabilidade.
ese volumen edificable é o que vai costar diñeiro e o que vai permitir obter uns beneficios económicos. Esos beneficios económicos van a ser absorbidos polas empresas constructoras, polas empresas promotoras, polas agencias de propiedade inmobiliaria. Por tanto, esa racionalidade instrumental da Carta de Le Corbusier e de Atenas o que significou foi que a cidade convertíase dun valor de uso en un valor de cambio. E isto verdadeiramente choca coas cartas do hábitat das Nacións Unidas. Eu, nos documentos que os enviei, quixen recoller, sobre todo, a carta da nova senda urbana do ano 2017, publicada en Ecuador, onde fala de que o objetivo es lograr ciudades y asentamientos humanos donde todas las personas puedan gozar de igualdad de derechos y oportunidades con respeto por sus libertades fundamentales guiados por los propósitos y principios de las Cartas de Naciones Unidas. Eso es muy bonito decirlo, pero cando vemos que en España hoxe unha persoa moza para poder comprar unha vivenda necesita 62,4% do seu salario, é dicir, 2/3 do seu salario para poder adquirir unha vivenda, vemos que é totalmente imposible e que non deixa de ser un brindis a sol decir que as cidades teñen que lograr unha sostenibilidade, porque xa non son sostibles, en tanto que non permiten exercer a sostenibilidade por parte das persoas que non poden adquirir o dereito básico a unha vivenda, cando teñen que destinar 2/3 do seu salario a adquirir unha vivenda. Por tanto, ese é un modelo de racionalidade que choca coa Carta Fundamental das Nacións Unidas para desenvolvemento sustentable, para os obxectivos de desenvolvemento sustentable. Pero tamén choca, e isto é onde quero poñer o último punto xa para pechar esta primeira intervención, tamén choca coas emocións, coas percepcións que teñen as persoas respecto ao seu territorio. Esas tres imaxes que foron pasando por aí, eu son as que utilizo para que os alumnos do mestrado de secundaria, é dicir, os que van ser profesores de secundaria, podan elexir tamén 3 fotografías dos lugares onde viven. E eu o que lles pido é que me digan cal é o seu espazo vivido, é dicir, o espazo das emocións. Por exemplo, ese que aparece aí do río Lagares. Por que aparecía ese espazo? Porque eu decía que ese espazo eu poñía como espacio vivido. Porque ese espazo é onde eu me relajaba cando iba... No lo cortes, si no después no puedes... Déjalo. Logo había unha interrupción. Ese é un lugar onde eu trataba de relajarme cando acudía cada mes ou cada 15 días a Vigo cando estaban moi enfermos os meus pais. Entón, ese espazo a mí me relajaba polo color, pola auga circulando, pola tranquilidade de poder pasear en bicicleta ou camiñando, por poder percorrer todo un espazo que talenxabas da cidade. Entón, eso implica unha serie de emocións que son traballadas pola xeografía humanística como topofilia, topofobia, é dicir, os lugares que te dan máis sensación de agradable, máis sensación de medo, hai lugares por onde non te metes a mellor unha noite porque te dá medo, pois estos serían un dos espazos que non están considerados realmente no planeamento. Recordemos que para lograr este espazo vivido ao río Lagares houve unha gran loita cos propietarios dos terreos que foron tomados sobre o espazo público que son as beiras dos ríos e sabemos tanto de Jesús Costas Abreu como Amador Fernández as peleas que tiveron para poder facer esta senda peonal que agora vaise prolongar xa hasta Cabral, non? Por tanto, lograr que as persoas podan disfrutar da paisaxe do seu espazo simplemente como un espazo vivido é complicado. É complicado e non aparece xeralmente no planeamento. De feito, teño que recordar aquí que o señor Leri, concelleiro de Vigo e dalí do viguismo, cando falaba do Lagares que estaba sucio, decía, bueno, pois o tapamos e xa está. Evidentemente, o problema de un río cando está sucio non é tapalo, sino é limpalo, é saber por que se ensucia. Entón, aquí temos un primeiro problema. O segundo é a praciña de Bouzas. Por que a praciña de Bouzas?
pois a imaxe desta da Praza de Bouzas é porque para min é o espazo percibido da polémica entre un centro histórico como un parque temático ou un centro histórico para vivir. Eu aí vexo o neno do patinete e os pais que están tomando unha copa pola mañán aí en Bouzas e vexo aínda un pouco de vida, pero un pouco de vida simplemente lúdica. Pero cando vexo a señora que vai coa compra, xa vexo unha función urbana. Por tanto, vexo que aínda Bouzas está a camiño de mover unha cousa e outra, é dicir, mover a vida cotidiana residencial e mover a vida de ocio. Pero certamente hai unha longa transformación do que foi a Vila Real Pesqueira de 1778 de Carlos III, a Vila de Bouzas, e o que é un pobo interior para viños, para ocio, que se foi convertindo Bouzas no século XX, final do século XX, inicio do século XXI. Por tanto, isto sería un espazo que habería que discutir e traballar entre as percepcións plurais das persoas para saber que queremos convertir os centros históricos das cidades. E, por último, o da Ría de Vigo, eu sempre decía que aquí está a síntesis dos elementos que configurarían, como di a Carta do Hábitat Humano da ONU, un espacio ecolóxico social, porque está, por unha parte, a vegetación, evidentemente, de repoboación forestal de piñeiros, pero despois temos tamén todo un espazo marítimo coa piscicultura do rodaballo, das bateas de Mesilóns, etc. E despois todo o hábitat ocupando disperso polas ladeiras e incluso tamén as instalacións industriais. É dicir, teríamos aí a síntesis do que é a ecoloxía, do que é un espazo que compite polas súas funcións. Entón, eu o que quero representar con estas tres fotografías é que frente ao modelo, e con isto xa quero acabar, a ver se sou capaz de acabar cunha certa coherencia, frente ao modelo de Tati, frente ao modelo dos movimentos socio, residencia e traballo como algo estanco, podemos buscar un espazo máis procesual, un espazo de vivencias, un espazo de representacións sociais e un espazo de ecoloxía, de integración da función cultural na ecoloxía. É dicir, esta trialéctica espacial que eu chamo así, esta trialéctica espacial eu penso que sería o modelo alternativo ao que criticou Tati e que realmente representa a Carta de Atenas. Isto é a miña intervención para despois o debate. Grazas. Estaba dándolle as gracias a Xosé Manuel pola súa exposición, que entendo que é moi suxerente de moitos temas moi interesantes para o debate. Paso a continuación a presentar o seguinte invitado, que é Ramón Viéitez. Ramón é arquitecto de aquí de Vigo, por la Escola de Arquitectura da Coruña, e mestrado en Rehabilitación e Renovación Urbana pola Universidade de Santiago. Cunha trayectoria profesional vinculada á defensa do patrimonio histórico e o desenvolvemento de proxectos que visibilizan a dimensión social da arquitectura. Entre estes, cabe destacar a magnífica páxina web fairrua.com, na que se fai que é unha páxina realmente de interese para todos os vigueses, na que se fai un recorrido histórico e social, casi diría que sentimental, do casco vello alto de Vigo. Últimamente, Ramón está ocupado no seu estudio con intensidade en proxectos de vivendas no rural, na estela do éxodo inverso, como el lle chama, que parece insinuarse especialmente tras a pandemia, é dicir, o éxodo inverso que se está producindo da cidade ao mundo rural. Moi ben, pois pasolle entón a palabra a Ramón Viéitez. Bueno, moitas grazas por convidarme, moitísimas grazas a Anabel pola presentación. Escoitaseme? Sí. Vale. Eu tiña unha primeira intervención que titulei da cidade positivista da cidade xenérica ou de Tativil a Vigo, pero despois da charla de Xosé Manuel, a verdade é que casi me apetecía xa empezar a debatir. Entón vou facer algo mixto, vou facer confrontar un pouco as ideas de Xosé Manuel con esta pequena introducción que eu traía, se vos parece ben. Cando digo de Tativil a Vigo, da cidade positivista da cidade xenérica, refírome que na película, eu creo que na historia do urbanismo dos últimos 150 anos,
hai como esa confrontación entre os postulados máis positivistas, racionalistas, expresados por esa cidade ordenada e estructurada en función dos postulados da Carta de Atenas, que xa se mencionaron aquí, que curiosamente, non sei se xa se comentou, porque perdimos en algún momento, pero os 4 postulados que marca a Carta de Atenas son o circular, a circulación, os espacios de circulación, digamos que divide a cidade en 4 puntos, non? Os espacios de circulación, os espacios de traballo, os espacios de vivenda e os espacios de lecer. Exactamente igual que Tativil divide a súa película, non? Vale, punto por punto, confrontando esta cidade que ven a Carta de Atenas. É certo que foi un modelo que tivo un montón de problemas, como se ve na película, porque intentar reducir a cidade a 4 usos e asignarlle zonas diferentes a cada un dos usos supuso un montón de problemas, como vemos na película ou como vemos en as cidades que coñecemos hoxe en día. En Vigo temos un barrio construído en función da Carta de Atenas, non literalmente, porque en realidad acabamos facendo o barrio noso xeito, que é o barrio de Colla, onde sí que están separados os edificios de vivendas, os edificios de lecer, pensemos no pabellón deportivo, no centro comercial, etc., dos espacios de traballo que estarían fora nas industrias e, obviamente, con esa gran arteria de circulación que habería de Castelao, non? Ese urbanismo tivo ese momento no tempo que xa foi superado porque todos vimos os inconvenientes que producía. Eu quero adiantar novos modelos como este da cidade xenérica que xa se están ou que xa levan tempo establecidos e que poden axudarnos a entender que urbanismo necesitamos hoxe en día. Estou totalmente de acordo con Xosé Manuel en que hai que buscar como integrar dentro da planificación urbanística os espacios vivenciais, os espacios das emocións, que non todo sexa unha visión economicista do urbanismo onde o único que importen son os valores de cambio e de intercambio, pero non me parece a Carta de Atenas a culpable disto, e era o que quería, aquí sí que quero confrontar con el, non? A Carta de Atenas, en realidade, é un marco ideolóxico que ten como finalidade buscar uns espacios habitacionais o máis saudables posibles. Hai que pensar que esta Carta de Atenas se redacta despois de que as cidades acolleran toda esa emigración do rural e foran construídas con rúas moi estreitas, con edificios moi altos, con espacios moi insalubres, con vivendas que non tiñan soneamento, nin espacio exterior, etc. E iso provocou un montón de problemas higiénicos e de saúde, un montón de enfermedades, etc. Contra ese modelo de cidade superdensificada e insalubre xurde esta Carta de Atenas, que ten como objetivo ideal eso, a saúde, moito por enriba que ese modelo económico. De feito, a Carta de Atenas e estes modelos racionalistas no urbanismo son a base ideolóxica e teórica de un montón de barrios de economías non capitalistas, é dicir, economías comunistas e países comunistas que construíron miles e miles ou decenas de barrios para acoller toda esa migración do rural ás cidades en base a estes postulados onde non existían eses problemas de considerar o urbanismo solo como un intercambio de cartos e un análisis de plusvalías, non? Aí, pois, bueno, creo que o problema é a aplicación, en todo caso, de eses postulados da Carta de Atenas. Eu sí que lle vexo a ese positivismo, a ese racionalismo, pois todos os problemas que están expresados na película. Claramente, a vida é azarosa e imposible reducir as familias a unha familia tipo, unha vivenda tipo, e todas iguais, e todas homogéneas, e todos vivimos igual. É absurdo, non? Isto ven da corrente filosófica do positivismo, que decía aquilo de que hai que camiñar cara a unha sociedade perfecta organizada pola ciencia, e iso leva ao urbanismo e á arquitectura. Pero contra iso xa saíron un montón de reaccións en todos os campos
que teñen que ver con ser máis sensibles ao subxetivo, ao fenomenolóxico, etc. E dentro do urbanismo tamén temos un montón de reaccións contra todo iso. É certo, como dixo Xosé Manuel, que aínda non están integradas no proceso de planeamiento urbano. Estamos aínda co positivismo e coa racionalidade. Da Carta de Atenas surde a idea de organizar o territorio en plan xerais, de calificar o suelo, de establecer normativas que son todavía hoxe as que estamos aplicando con cambios e actualizacións, ¿no? Pero en realidad a lei do solo que establece todas as clasificacións urbanísticas actuais é unha derivada de esa idea, ¿no? E son esquemas rígidos que non consiguen dar solución aos problemas habitacionais. Pero hai outras ideas no urbanismo, e eu por eso decía isto da cidade xenérica, que pretenden recoñecer eses outros espacios, como decía Xosé Manuel, das emocións vivenciais. Ti falaches do Fairrúa, no Fairrúa tamén están eses espacios representados, ¿no? En algún dos vídeos. Imposible, creo, entender o Casco Vello ou pensar en actuar no Casco Vello sen coñecer as historias das xentes que fixeron este barrio, ¿no? Pero eu quería falar, pois, dun pequeno libro, bueno, moi rápido, vou falar, que se chama La ciudad genérica, de Renculjas, como pistoletazo de salida de outra idea de entender o urbanismo. Este libro é xa do ano 97, que ten máis de 20 anos. A conclusión que se extrae de aí é que hai que recoñecer no urbanismo o existente e actuar en consecuencia e continuidade. É dicir, non pensar que todo pode ser estruturado e organizado, sino que hai que dar cabida ao azaroso. Eu creo que, agora xa paso dese Tativil, paso a Vigo, creo que en Vigo temos un exemplo perfecto de cidade que ten unha parte positivista estruturada e máis organizada, e, como ben decía Xosé Manuel, despois un montón de espacios azarosos que se superpoñen con esa outra cidade, ¿no? E eu creo que temos que recoñecer como urbanistas os beneficios de todos eses espazos e tamén de todas esas organizacións urbanísticas máis azarosas, representadas probablemente nese enorme mundo de leiras que temos en Vigo, ao redor, non só ao redor, sino tamén imbricados coa cidade central. Non penso nas leiras ou nos espacios casi diría que nas hortas que hai na Rúa Florida, na Rúa Travesía de Vigo, en Fragoso, en Alcabre, e por todas partes están perfectamente imbricadas dentro desa cidade máis estructurada e máis organizada e aínda deudora do positivismo, ¿no? Entón, eu creo que o recoñecemento desas dúas realidades é fundamental para conseguir un urbanismo real e moito máis interesante que teña en conta todas esas cuestións humanas, ¿no? E eu pensaba e decía, somos capaces de recoñecer en Vigo, somos capaces de recoñecerlle virtudes á nosa organización urbanística, que sempre estamos criticando, ¿no? Porque é moi caótica, moi azarosa, parece que ao desenvolvemento sempre é anterior á planificación, a planificación sempre chega tarde, ¿no? E sempre estamos como con esas ganas e con esa idea de organizar todo e de estruturar, ¿no? Porque parece que é difícil e é certo que ten desvantaxes, ¿no? Esta cidade que lle chaman difusa ou esta periferia difusa e desorganizada, que é o mundo das parroquias de Vigo, ten dificultades como, por exemplo, ter un transporte público ordenado é difícil, ter unhas dotacións públicas é moito máis complicado organizar Vigo nese sentido como a cidade holandesa, non? Así os transportes públicos ali funcionan como funcionan probablemente. Pero que virtudes ten este tipo de urbanismo? Vou deixar no aire dous exemplos rápidos. No documental Vigo 1972, sobre unha das maiores folgas que se produciron na época franquista, non sei se incluso é a maior, unha folga de varios meses. Nese documental falan os protagonistas e din que os obreiros e a cidade de Vigo foi capaz de manter unha folga tan grande precisamente porque todas esas hortas estaban sustentando e producindo alimentos que de un xeito solidario podían repartirse entre os traballadores, ¿no? Entón, isto é un punto a favor. Xa sabemos na bioloxía que os organismos
híbridos e heterogéneos son moito máis resistentes no urbanismo, polo que vemos tamén, non? Por non falar tamén da ecoloxía, agora xa están todos os urbanistas dicindo que sí, que está moi ben ter hortas urbanas, eso en Vigo existe dende que existe Vigo. Eu creo que dese recoñecemento do existente poden sair modelos menos positivistas, máis vivenciais, por utilizar un termo que empregou Xosé Manuel, e creo que por aí debería transcurrir o urbanismo que necesitamos, que era unha das preguntas que nos facíades, non? E despois, podemos discutir de que xeito facelo, pero eu creo que, como introducción chega e cedo a palabra ao seguinte, a Zulmira. Pois moitas gracias, Ramón, pola túa exposición, moi brillante tamén, e tamén con moitos puntos de arranque para un posterior debate. Ben, e paso entón a presentación da nosa terceira invitada, Zulmira Cruz Bonfín, que é profesora titular de Psicoloxía Social e Ambiental na Universidade Federal de Ceará, en Brasil, desde onde está neste momento conectada con nós. Licenciada en Psicoloxía e doutora en Psicoloxía Social pola Universidade Pontificia de Sao Paulo. É tamén especialista en intervención socioambiental e investigadora en espacio público e rexeneración urbana pola Universidade de Barcelona. Posdoctorado tamén en Psicoloxía Ambiental pola Universidade da Coruña. É autora do libro Cidade e Afectividade, Estimación e Construción dos Mapas Afectivos de Barcelona e Sao Paulo. Ben, entón, Zulmira ten grabado un vídeo que ora imos proxectar a través da plataforma, porque non estaba moi segura de poder estar intervindo en directo non agora que pola brecha horaria que temos con Brasil. Entón, imos proxectar o vídeo e logo pasamos xa o vídeo da intervención de Zulmira e logo xa abrimos o debate. Olá! Em primeiro lugar, é um grande prazer estar com vocês e agradeço a invitação do Cinema Ateneu a participar desta análise e reflexão sobre a película Playtime, juntamente com os companheiros José Manuel Souto Gonçalves, Ramon Vietes Rodrigues, a moderadora Anabel Marino, e agradeço igual a minha grande amiga Remy, que sempre me traz momentos interessantes de encontros interhumanos. Dirigida por Jacques Tati, a película sigue muito atual nesse momento desafiante que todos vivemos, por a pandemia e também as consequências do estilo de vida no mundo moderno. Uma ficção, ao mesmo tempo que a película é uma caricatura de las situações desafiantes vividas em las grandes cidades. Hecha em 1967, a película tem elementos muito atuais que ensinam conteúdos para a compreensão da pandemia e do isolamento social que se vive hoje devido à Covid-19. Cinema Ateneu cumpre seu papel de consciência e reflexão em um momento difícil que atravessamos, já que se viu obrigado a detener seu horário habitual devido a esta complexa situação. Para ello, traigo algumas reflexões que se podem fazer no âmbito da psicologia ambiental e social, desde a película, considerando nosso habitat, la ciudad, los interiores de las casas y de los ambientes de trabajo. Playtime puede ayudarnos a reflexionar sobre los afectos, aproximación, aislamiento y su relación con los espacios. La psicología ambiental, como área interdisciplinar, estudia la interacción de las personas con su entorno sociofísico, considerando los recursos urbanos, naturales y el comportamiento. Para esta disciplina, la ciudad es la expresión del simbolismo del espacio, donde la relación entre entorno y persona se influye mutuamente. Y la ciudad no solo se ve en su estructura física, sino que depende de procesos de significación por parte del observador, considerando el contexto, tiempo y cultura. En este sentido, el entorno no es estático, sino que se caracteriza por el movimiento de percepciones, cualidades, afectos de sus habitantes.
En la comprensión de la psicología social y ambiental, el entorno es un territorio emocional, organizado cognitiva y afectivamente en un conjunto de imágenes mentales que reflejan los distintos niveles de relación con el espacio, como la ciudad, la casa, el barrio o incluso la naturaleza, como expresión de la gran casa que es el planeta Tierra. Para a análise da película Playtime, consideraremos a afetividade como uma categoria ético-política de observação e de análise. O afecto em la ciudad se pode traduzir por la implicação do habitante com ela. Sentir significa estar involucrado em algo. Segundo Heller, podemos conhecer a ciudad tomando o afecto como categoria mediadora de la intersubjetividade. Não só interactuamos na ciudad, senão que formamos uma totalidade com ela, em la que eu e o mundo, ao espaço construído e la subjetividade, formamos uma unidade pulsante. La película de Jacques Tati mostra o vértigo do mundo moderno em las grandes metrópoles. As características desta vida cotidiana em la ciudad são as pressas, o ruído, o excesso de autos, o humo, a falta de privacidade, aunque seja o orgulho de muitos desfrutar desse mundo, pero a um alto custo. Essa noção de modernidade mostra que viver na cidade significa lograr o bem-estar mediante o uso de novas tecnologias e um modo de viver que conlleva a um alto preço. É o individualismo, a soledade e a vulnerabilidade da saúde general, incluso da saúde mental. Essa distância é vista por la sociologia urbana desde uma leitura socioespacial, por uma forma de vida urbana caracterizada por uma postura mais utilitária, mais alejada do coletivo e muito estressante. Simmel lo chamou uma atitude indiferente ou blasé, caracterizada por la prisa, ruído, caos, poucas relações entre as pessoas. A atitude blasé difere, por exemplo, da forma de la vida en el campo ou em los pequenos pueblos, onde a gente se reúne e está mais aberta ao encontro. Em la película, a falta de conexão entre as pessoas está muito presente, principalmente no contexto do trabalho de las oficinas. Outro tema presente em el linguagem do espaço urbano que retrata a película é a falta de intimidade e ao conseguinte hacinamento de pessoas devido ao escasso espaço em el transporte público em la ciudad. Este aspecto está ampliamente estudado em psicologia ambiental e social, principalmente em relação com o efeito deste processo em las pessoas sometidas a esta situação durante muito tempo. Por isso, ocorre em las grandes cidades uma grande afluência de gente em vacações ou fins de semana hacia entornos mais cercanos à natureza e que a gente se sinta com mais privacidade e, em consequência, mais saudável. Como parte do mesmo fenômeno de la aglomeração, a falta de privacidade apresentada na película também se observa nos espaços íntimos de las casas, las quais se caracterizam por grandes ventanales de cristales que atuam como vitrinas para que os residentes sejam observados por los peatones que passam por las aceras. Os entornos internos de los edifícios e construções, assim como a cidade, são estudados em psicologia ambiental a partir da existência de uma correspondência entre o espaço físico e a conduta ou subjetividade dos indivíduos, de maneira que esta se amolda ao contexto que demanda o espaço. Affordance é um conceito criado por Gifford, em que demonstra que os objetos dentro de um espaço interno
criam configurações que respondem ao contexto e à cultura, né? Como está aí na película, a gente quando camina no espaço está muito alejado e se sente como se foram numa marcha. Desde os primeiros momentos da película, se observa que o personagem principal, Monsieur Rouleau, é visto como um pez fora da água, por desconhecer as novas tecnologias e não saber como utilizá-las. Essa insuficiência é percebida por todos como causa de mal-estar e vergonha. Esse processo se nota quando, por exemplo, encontra a cilha com um tapizado suave que volta ao movimento inicial, depois de aplicar a pressão e quando se desliza sobre o piso liso e brilhante. Ele não encaja em lo que é demandado por la gente em la oficina. Assim se pode mirar como se sente com o piso mais liso. Outra característica señalada na película como parte da forma de ser em o mundo moderno é o ênfase no consumo. Se invita, não, nesta foto se vê como que os turistas estadunidenses a consumir as maravilhas da modernidade que se apresentam como essenciais para uma forma de vida em la cidade moderna. O turista sente a necessidade de comprar como uma forma de não estar fora da corrente e ser aceitado nesta forma de vida urbana que contrasta entre as oportunidades criadas, as instalações tecnológicas e o mal-estar social e emocional que genera a distância e o estresse. A película mostra também que há um momento para divertir-se e viver em contraste com outros momentos da vida em la ciudad, em los que a gente simplesmente está respondendo a um modelo que demanda a condição do trabalho que requer uma distância, uma frialdade e não estabelece formas de encontro. Viver em la ciudad é apreciar e exigir a los demás esta distância, já que não é o momento para isto. Quanto ao tempo para divertir-se, tudo é possível e se adapta a todas as formas de contravenções, como se observa na cena e na fiesta. O movimento e a marcha com o contexto do trabalho em forma de marcha militar, como vimos no slide anterior, contrasta com a dança e outras formas relaxadas de estar em outro momento com o grupo. Em nossa investigação, encontramos respostas afetivas a los contrastes derivados do modo de vida urbano em distintos grupos de idade. É uma categoria que inclui sentimentos, emoções e palavras contraditórias, em las que existe uma polarização positiva e negativa. Os contrastes em la ciudad foram evaluados inicialmente em los estudos de la Escuela de Chicago, Park é um autor, donde os autores destacaram a peculiar estrutura e tradição de la ciudad em contraste com a vida em el pueblo e em los campos abertos. Definimos a afetividade, segundo Bade Savaia, como todos os sentimentos e emoções. A tonalidade é o color emocional que impregna a existência do ser humano. A partir da investigação desarrollada com mapas afetivos, encontramos possibilidades para que o indivíduo se encontre com seu lugar ao expressar sentimentos de pertenência e identificação. Os sentimentos de agradabilidade dirigidos ao bairro, à la ciudad e à vivienda potencializam a los indivíduos e promovem sua implicação com os espaços, com seu bairro, hogar, ciudad e outros que são agradáveis para seus habitantes. A diferença do prazer e la pertenência, la inseguridade, lá encontramos presente em vários espaços ambientais que involucram sensações de algo inesperado, inestável e em ocasiões negativas. A inseguridade incide na enfermidade,
de las buenas relaciones de convivência que incidem na violência urbana, entre outras vulnerabilidades. Outro aspecto que não potencializa e, ao contrário, enferma o habitante de la ciudad es el de destrucción por vivir en el caos y na incertidumbre. A diferença de la noção tradicional de que os afetos alejan a los indivíduos de sua racionalidade moderna, aqui se vive uma nova racionalidade. La racionalidade ético-afetiva em la ciudad, quando os habitantes criam identificações e encontros. Buenos encontros, segundo a visão de Spinoza. E nesse sentido, la ciudad é o cenário onde os indivíduos vivem suas vivências cotidianas como um lugar de movimento e de recreação permanente de la existência coletiva. A diferença de los não lugares, como disse Marco G, que não criam nem significação e nem sentidos. Então, aqui é a foto, os dois personagens que estabelecem encontro mais significativo. Um grande desafio para a búsqueda da saúde, nesse momento da pandemia, é transformar os espaços de inseguridade, medo e contraste dentro dos limites da situação vivida em espaços relacionais, já seja da casa, o bairro, a cidade e a natureza. Os espaços virtuais como estes. A menudo podem surgir sentimentos de pertenência e prazer. Para isso, é necessário restaurar e reaprender as propriedades ambientais originais, experiências, sentidos e contemplação para transformar os espaços em lugares. Em tempos de pandemia, estas suposições podem ajudar-nos a tratar de mantermos firmes e equilibrados para o que está por venir. A experiência, não como então podemos ter aqui no slide, a vivência, os sentidos, né, contemplar, né, o paisagem, são fundamentais para que possamos ter essa relação de afeto e de restauração de nossa saúde. Moi ben. Pois moitas gracias, Ulmira, pola túa intervención. Bueno, que é importante salientar e acentuar a dimensión da afectividade e da resposta emocional tamén ante o entorno, ante o hábitat da cidade. Pareceme interesante o tema. Moi ben, pois entón, a partir de agora abrimos un turno de preguntas. Xa vos dixen, mantede, por favor, pechados os micros e as cámaras, en tanto non ides intervir. As peticións de intervención podedelas facer pulsando o icono ese que da man que está nas pantallas na esquina inferior esquerda. Ben, pois abrimos o turno de intervencións. Non sei se alguén quere arrancar de alguna maneira. Bueno, non hai polo momento ningunha palabra pedida. Eu si quería faceros unha pregunta aos tres realmente, non? Desde as respectivas perspectivas que tedes para afrontar o tema da cidade, do espacio social, da convivencia. En que medida considerades que é importante, o sea, que é o que pode aportar abrir instrumentos de participación democrática en temas como planeamento? É dicir, deixar de o que outro día decía Xosé Manuel, a idea da cidade, do espacio concebido, que se diseña dende arriba, é dicir, abrir cada vez máis nas fases de planificación urbana, de planeamento, perdón, urbanístico, a participación dos veciños. En que medida pode aportar esta apertura das voces da xente que vive nestas cidades para mellorar ese planeamento urbanístico? Como vedes o tema da participación? Empezas ti, Ramón? Eu creo que se queres podemos seguir o orden anterior. Empeza ti. Ben, pois empezo eu. Moi ben. Bueno, pois, a ver, eu, en primeiro lugar, porque pareceme moi suxerente ver que tres persoas que intervimos temos unha coincidencia e temos depois algunhas diferencias e podíase tamén avanzar aí, previo, por tanto, a resposta da pregunta da Anabel.
Eu vexo que as tres persoas que intervimos damoslle moito valor ás emocións, os sentimentos, a percepción subjetiva, os afectos para construir unha cidade. E isto vai entroncar coa pregunta que acaba de facer agora Anabel. A diferencia que eu creo que non é diferencia, pero son matices que a min gustaríame marcar como a mellor de formación xeográfica e histórica, é que os produtos culturais urbanísticos, como é a Carta de Atenas, utilízanse en función de determinados intereses. Porque Ramón decía moi ben que cando nace a Carta de Atenas inténtase solventar o problema do higienismo, e sobre todo polas concentracións das industrias contaminantes do carbón, eso que leva sobre todo en Manchester, en todo o Reino Unido, a intentar buscar unha solución higiénica. Pero iso despois volvese tamén como argumento para facer algo que os arquitectos chamaron, o sabe moi ben Ramón, esponjar os centros históricos, desde os modelos de, evidentemente, de o que foi el Barón Haussmann en París, despois todo o que foi a Vía Laietana en Barcelona, o que foi a Carrera Pau en Valencia, aquí mesmo a Rúa El Duayen en Vigo. O que se trata é de romper os centros históricos para facer accesibilidade a que? A esta nova cultura que estaba nacendo, que era a cultura sobre todo do transporte privado, da mobilidade privada. Entón, eu o que quero significar é que a racionalidade urbanística nace nun contexto, pero se desenvolve noutro, e se desenvolve para legitimar determinadas funcións. E para legitimar determinadas funcións que dá lugar ao que Teresa Caldeira, unha antropóloga brasileira moi clarividente, empezou a nomear como as barreiras da cidade, ou a cidade das murallas, chamalle lá no libro ese magnífico que ten, a cidade das murallas. A cidade das murallas é unha cidade que separa, e en gran medida eso está legitimado por ese funcionalismo. Por tanto, ese funcionalismo positivista, que creo que coincidimos todos no diagnóstico, hai que ver cando nace para uns determinados principios, pero despois vai ser utilizado para legitimar determinados intereses. E na participación pasa unha cousa semellante. Cando nacen o planeamento de 1956, da lei do solo de 1956, falase xa da participación. A participación é consustancial á lei de 1956 e os plans xerais. A xente ten que participar no planeamento xeral. Pero, claro, cando no planeamento xeral particípase e non se ven os resultados desa participación, non hai ni sequera ese movimento que noutras cidades está empezando agora, que é o movimento dos presupostos participativos, e onde ti podes ver, pois, efectivamente, que o que ti deseñas despois, de acordo coas posibilidades económicas, podes elevar adiante. E iso é unha aprendizaxe da participación tamén. Entón, o que pasa, xeralmente, no planeamento estratégico e no planeamento urbanístico, é que tamén a palabra participación sirve para legitimar a acción política sobre o planeamento. Por que digo isto? Porque se collemos un exemplo, por exemplo, todo o planeamento de 1981, que rematou no 88, aí había dúas concepcións sobre o territorio. A concepción dunha persoa que creía precisamente nestos afectos en a escena urbana, José Antonio López Candeira, unha das persoas máis brillantes que hai para entender o que é a escena urbana, e o equipo de Cinan, Ardiplan era o de Candeira, que era un planeamento moito máis positivista, moito máis funcionalista. Ben, todo isto dá lugar a un debate, hai unha participación política no planeamento en Vigo, pero que ocorre? Que despois nunha reunión entre o señor Príncipe e o señor Mantilla, aí ordenan todo o alcabre, ordenan todo o crecemento que hai de colla para a praia e, por tanto, rompen por completo con esa imaxe de que a cidade se construía a partir de participación, porque o que deu lugar foi que un acordo entre dúas forzas políticas levan adiante a urbanización
terreno enorme para urbanizar dunha forma diferente a cidade. Por tanto, o que se necesita coa participación é, primeiro, creerse a participación como algo posible. Segundo, instrumentalizar a xestión desa participación por medios económicos oportunos. E terceiro, transparencia, moita transparencia. O acordo este que eu sempre fago referencia foi realizado da noite para a mañán, pero eso xa antes tivemos en Vigo moitos exemplos. O famoso Barbazán, que en pleno franquismo, un concelleiro do réximen que fora procesado precisamente por intervir tamén no planeamento de forma ilegal. Por tanto, a palabra participación, e iso pasa moito agora na pandemia e sobre todo coas fake news, as palabras son apropiadas por persoas para legitimar determinadas accións. E por iso, eu o que defendo é, primeiro de todo, o dereito á sospeita, o dereito a impugnar o que nos chega como natural. Non hai nada natural, todo é histórico. E todo histórico é construído por intereses sociais e, por tanto, se falamos de participación, hai que ver como se entende a participación, como se xestiona e como se fai transparente para que a xente o poda entender. Eu lembrome, con isto acabo, perdonade que me estendera un pouco, pero creo que é importante recordar estas cousas. No planeamento estratégico de Vigo puiden participar no primeiro plan dirixido por Mella, no segundo o de, agora non me acordo, Antonio, bueno, é igual. E había xa persoas que cando se lle chamaba para poder diagnosticar o futuro da cidade que queríamos estaban fartas porque decían, bueno, que pasou co outro plan? Que moito se pediu a participación e despois non se xestionou. Entón, a participación pode ser unha palabra oca, unha palabra baleira. Para isto, hai que entrenar a xente a participar. E remato xa co exemplo do proxecto Nos Propomos, que empezou en Portugal, está por Brasil, por España, por Mozambique, por Perú, por México, onde os rapaces propoñen ás autoridades locais unha proposta moi concreta de intervención no medio urbano. E entón, as autoridades lle din se iso é posible ou non en función dos presupostos que hai. Iso é unha maneira de participar. E iso podese facer desde calquera escola, de calquera pobo, de calquera barrio, de calquera parroquia, de calquera lugar. É simplemente ter a vontade por parte do Concello de chegar a pactos cos colexios, porque esa palabra tamén moi utilizada de educación, creen que a educación é fundamental para unha comunicación democrática. Xa está, eu me pasei un pouco. No, perfecto. Sigo eu. Bueno, non estou de acordo en que a Carta de Atenas servira para os expulsamentos dos cascos históricos, porque tanto o exemplo de Haussmann como o del Duallén son como 40 anos anteriores da Carta de Atenas. Eu creo que esa non é a gran crítica que se lle pode facer a esta visión funcionalista do urbanismo, pero hai outras nas que creo que sí que podemos coincidir. E vou intentar compartir pantalla, a ver se o consigo, para facer un exemplo claro do que quero decir. Decídeme, por favor, a ver se alguén me pode decir se ve un plano. Sí. Unha foto aérea. Bueno, ben. Para mí, un dos grandes problemas deste tipo de urbanismo é a concepción de que ten que pousarse sobre o territorio a través que resulta un pouco ridículo, pero do que lle chaman tabula rasa, é dicir, da eliminación do preexistente, para superpoñerse, para colocarse en riba e crear unha cidade ideal en función destes parámetros. Este é o barrio de Colla, xusto antes da chegada da Carta de Atenas a Vigo, xusto antes da chegada do funcionalismo e desta visión positivista do urbanismo. Mirade o que aquí había, quero decir, que xa había un tecido de vivendas unifamiliares, hortas, camiños, etcétera. Pois, sobre todo isto, o positivismo pousase sin ter casi ningún tipo de raíz co preexistente. Por lo tanto, iso que decía Zulmira, ¿no? De que en realidad a xente incapaz de identificarse con isto, ¿no? Porque a sensación de pertenencia pois casi desaparece, ¿no? Ese, para mí, sí que foi un dos grandes erros
deste tipo de planificación urbana, ¿no? Que creo que deberíamos superala, pero aínda estamos aí renqueantes con ela, ¿no? E por eso eu mencionaba este libro de la ciudad genérica, porque precisamente trata de atopar virtudes dentro desas cidades que teñen unha parte planificada e unha parte desordenada e azarosa. Vou deixar de compartir pantalla xa para que me vexades. E tiña por aquí, bueno, resaltados un par de ideas deste libro que falan da fortaleza dunha cidade máis complexa, ¿no? E unha cidade que atenda a realidade existente, que recoñeza o que existe, ¿no? Pero creo que o libro é tan pequeniño que casi o mellor é que o leades, ¿no? O que sí que quero é aportar unha idea que está expresada por Rafael Moneo nun texto. Este texto me pasou a miña compañeira Joana Covelo fai uns días, e que di que o que temos no urbanismo, o que temos que facer no urbanismo e cando intervimos nas cidades é actuar en continuidade. Actuar en continuidade, e vou no leer así super rápido, di, en la medida en que la arquitectura es responsable de la forma de las ciudades, me inclino a pensar que es también ella, la arquitectura, la que da pie a introducir el concepto de continuidad, concepto que nos ayuda a entender cuál puede ser la respuesta al mundo de lo ya construido. Mundo en el que están implícitos a un tiempo el reconocimiento de la realidad que fue el pasado y la anticipación de lo que será el futuro. Se non somos capaces de entender que a cidade que vivimos é a cidade do pasado e a cidade do futuro, esta mesma cidade, non seremos capaces de actuar en ela creo que con consecuencia coa sensibilidade suficiente. E aí creo que é onde hai que entender a participación ciudadana, fiando coa túa pregunta, ¿no? Porque realmente para poder actuar en continuidade e recoñecer os valores da cidade existente, do que hai que facer un traballo moi grande de recoñecemento, non só dos tecidos urbanísticos, que é o que se fai habitualmente, dibuixar toda a cidade, sino tamén das realidades sociais, ecolóxicas, etcétera, etcétera. E para iso o que hai que elaborar son instrumentos de participación ciudadana para min totalmente diferentes dos que estamos empregando agora. Para min é fundamental que os redactores dos plans coñezan os barrios, coñezan a xente, coñezan as súas necesidades. Organícense reunións, porque ao final a participación ciudadana, e aquí sí que estou 100% de acordo con Xosé Manuel, está organizada dun xeito un tanto inútil, porque como é a participación ciudadana nestes intres no planeamento? Bueno, pois fais unha exposición pública do plan, o plan o redactan uns urbanistas, bueno, urbanistas son equipos multidisciplinares, non? En realidad son urbanistas, son economistas, son biólogos, pero redactan un documento que expone nunha página web hoxe en día, antiguamente en tablóns no Concello, e a xente pode revisalo e presentar alegacións. A realidade é que a meirande parte das alegacións rexeitanse. A meirande parte, pero unha amplísima parte das alegacións rexeitanse. Este non é un xeito de organizar unha participación ciudadana coherente. Este é un xeito de decir que estamos facendo algo, pero en realidade non estamos tendo en conta as opinións da xente para nada. E mirouse moi ben nos últimos planeamentos aprobados, nese planeamento que se anulou no ano 2008, non? Porque todo ese Vigo das Leiras e das vivendas unifamiliares con hortas, o que eu me refería ao principio, estaba englobado dentro de PERIs, ou de plans parciais, de áreas que estaban pensadas para desenvolverse, para un crecemento demográfico que non existe, para que os especuladores gañen cartos, para que o Concello cobre licencias e entón teña unha vía de ingresos. É dicir, para todo, menos en realidad para a xente que vive ali, que casi parece que era o último que importaba, ¿no? Porque todas esas vivendas que quedan dentro desas bolsas, que son os polígonos, os plans parciais, por aí un montón de figuras diferentes, claro, todas esas vivendas quedan en situación de incompatibilidade co planeamento, por lo tanto, solo poden facer obras de conservación e mantemento e teñen que renunciar os dereitos, teñen que renunciar a todas as melloras que fagan nas súas vivendas en caso dunha expropiación, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que sí que habería que artellar unha participación ciudadana, pero non esta, non? E xa cedo a palabra a Zulmira. Muy bien. En relación a la participación ciudadana, es muy importante que sepamos la cuestión de la apropiación del espacio.
Os processos de participação estão vinculados aos gestores urbanos e à gente. É um processo que há que considerar as duas partes. Não é só os gestores, e nem tampouco só o cidadão. E para que isto se passe, é necessário tentar fazer processos de identificação que são conceituados, por exemplo, por Enrique Paul, na Universidade de Barcelona, quando habla de apropriação de espaço. Para que a gente pueda participar dos processos, tem que criar identificações, porque não é fácil dizer participa de um processo. Há que deixar, há processos psicológicos involucrados nisto. Muitas vezes a gente não tem esta experiência ou, a lo mejor, às vezes, não compreende o que passa dentro desses processos. Como habla Lefebvre, o urbanismo é uma consequência tanto, né, de uma representação, né, de uma moda de urbanismo, assim como a gente se apropria ou não desta moda. Então, a Carta de Atenas, como foi hablada, foi algo proposto, pero foi apropriada por arquitetos, especialistas, e por sua vez, han passado para a coletividade. Então, urbanismo e coletividade estão em processo contínuo de diálogo. Não é que se sobrepõe ao outro. Então, para que haja uma participação, é necessário, sim, que este diálogo pueda ocorrer, né, de uma forma que se crie esses processos de identificação e de ação-transformação. Por exemplo, em uma praça, o que é melhor para ser construído. Então, os gestores têm um papel importante de ligar e fazer as propostas, pero hay que escuchar a gente, porque a veces, como falou José Manuel, é muito fácil dizer que há participação quando muitas vezes é só uma legitimação de los processos. É muito bueno para um gestor dizer, em minha administração, eu hice um processo participativo, pero nem sempre é assim, né? Nem sempre a gente realmente está participando de los processos. Então, os processos de identificação, de apropriação do espaço, de sentir que sua opinião, e não só isso, que realmente vai se passar um resultado de hablar, de sua opinião, não? Então, quando estava em Barcelona, haciendo uma parte de meu doutorado, trabalhamos muito com espaço público e regeneração urbana a partir da arte. Então, trabalhamos em alguns bairros, né, como Poblenou e outros espaços que foram basados nesse processo de participação. Não? Pero para isso, há que criar situações, há que a gente crescer nesse processo, porque não é só dizer, participe, gente, vamos, não é tão fácil assim. Há que criar toda uma situação, né? Por isso que nós outros da psicologia social miramos, né, as tecnologias, as estruturas, pero miramos muito como os processos se passam. Não? Então, eu trabalho com comunidades, eu sei que é muito difícil fazer um processo com continuidade, não, de los vizinhos. A gente, por exemplo, aqui em Brasil, muitos já estão sem crer que as coisas se podem realmente se passar. Não? Então, todos os processos de participação, há que cuidar em todas as etapas, para que realmente a gente pueda participar. E os processos de apropriação, identificação e ação-transformação são fundamentais para que isso possa ocorrer. Perdón, eu quería facerte unha pregunta, Zulmira. Estes procesos de participación cidadana son máis complicados
en contextos máis grandes. Quero decir, nunha plaza ou nunha comunidade pequena, que imagínome como sería, non? Pero cando falamos dunha cidade completa, que crees? É posible? Sí. Los niveles son importantes, ¿no? Hay gran, por ejemplo, aquí se hizo el plano director de la ciudad y trabajamos durante un tiempo con varios grupos de varios segmentos para este planeamiento. Isso foi muito difícil, porque foram muitas etapas para que isso se passasse. Então, claro, há grados, níveis de complexidade que há que se considerar nesta participação. Então, há que começar da base, não, para chegar a níveis maiores. Não? Então, esta base, não, por exemplo, aqui em Brasil, é uma outra realidade, creio, não, que temos populações que muitas vezes não, a gente nem tem dificuldade de falar, de expressar suas ideias, de dizer o que pensa sobre sua cidade. As vulnerabilidades muitas vezes são tão grandes que parece que é fora da realidade. Então, sim, que é necessário sentir os graus de complexidade, pero é necessário sair de uma visão amplia solo e chegar a las camadas mais básicas para que essa participação realmente se efetive. Penso. Gracias. Sí, moitas gracias aos tres. Pareceme que Emilio quería facer unha pregunta. De momento non vexo ningunha man levantada. Non sei se hai alguén que... Hai unha pregunta no chat. Hai unha pregunta no chat. Vale, leo a pregunta. É tamén dunha compañeira do Cinema Ateneo, de Paula. Con el confinamiento quedó de manifiesto que nuestras viviendas actuales tienen grandes limitaciones, luz, espacios interiores y exteriores. ¿Tiene sentido incorporar estos aprendizajes en los diseños o pasará cuando pase la pandemia? Esta es la pregunta que nos ha dejado Paula. Paula, no sé si... Paula, no sé si quieres ampliar un poco la pregunta. Veo que sigues conectada. Bueno, enténdese ben a pregunta, ¿eh? Sí, vale, muy bien. Pues no sé quién quiere contestar. Bueno, creo que a resposta no meu caso, digo, porque como ten que ver coas vivendas e a arquitectura, pois creo que obviamente sí ten sentido incorporar estos aprendizaxes. Pregunta si pasará cando pase a pandemia. Eu creo que depende de nós, ¿no? Depende de nós e do que nos demandemos. Estamos nun contexto no que a demanda configura, curiosamente, a arquitectura, ¿no? É dicir, veremos se nos seguintes anos demandamos ou demandaremos pisos pois con mellores orientacións, con espacios comuns, con espacios exteriores, con terrazas, balcóns, todos estes grandes triunfadores do confinamento ou non, dependerá de nós. Se é o que demandamos, pois obviamente os arquitectos e creo que todo o sistema ten que dar resposta a esta demanda, sen dúbida. Eu, no meu caso, pois creo que claramente deberíamos incorporalo e debería pasar a ser totalmente habitual. Sí, eu quixera facer a aportación esta vez desde a didáctica das ciencias sociais do que levamos feito a través desa trialéctica espacial. Cando incorporamos o espazo vivido, o que vemos é que a maioría das persoas incorporan a súa vivenda, cousa que non estaba recollida xa máis no currículum escolar. É dicir, a vivenda en todo caso era unha referencia para os nenos máis pequeniños de 6-7 anos. A miña casa aparecía así nos manuais escolares, nos libros de texto, pero despois desaparecía por completo. É dicir, que un rapaz de 12, 13, 15 anos, cando estudia xeografía, estudia os países, estudia as capitais, estudia os ríos, estudia os montes, pero non estudia o espazo doméstico. E nós pensamos que ese espazo doméstico sí que ten que aparecer no currículum escolar desde dúas perspectivas. Unha, desde o propio obxecto geométrico estrutural da vida cotidiana, e dous, desde a percepción subjetiva de como te sintes ti nun determinado lugar.
Entón, iso é o que estamos incorporando. Há un traballo que nos facemos desde hai moito tempo que se chaman vivendas e cidades, que é para estruturar o contido da xeografía urbana partindo do problema da vivenda. E o problema da vivenda non é só o acceso á vivenda como ben económico, sino a vivenda tamén como modelo de vida. Iso, por tanto, eu creo que se pode romper co coñecemento de que a vivenda é un coñecemento geométrico estrutural onde só poden falar os técnicos. Hai que transmitir a idea de que a vivenda é tamén un contido cotidiano, persoal, que leva implícitas unhas características sociais, culturais, afectivas, que deben ser educadas, que deben ser entrenadas, que deben ser debatidas, que deben ser traballadas na comunicación. Eu o que vexo é que iso conecta moito cando se traballa con nenos de 14, 15, 16 anos, como eu tive a experiencia de facelo, e tamén con rapaces de 20 e pico anos cando se forman para ser profesores no futuro. Por tanto, este aspecto eu creo que hai que traballarlo, pero traballarlo na praxis, non traballarlo simplemente como un argumento teórico, sino traballarlo coas comunidades, coas persoas. Creo que a pandemia ha enseñado una necesidad de cambio de estilo de vida. Entonces, la tendencia de la racionalidad fue la gente salir de las viviendas, de las casas, para los pisos, buscando una verticalización. En todas las ciudades, la tendencia es mucho mejor vivir en un piso, pues es más seguro, ¿no? Entonces, la gente foi vendendo suas casas, pelo menos aqui, né, aqui onde vivo eu, havia muitas casas no centro da cidade, e todas foram destruídas para fazer edifícios, e nunca se pensou que nesse momento, quem tem uma vivenda ou uma casa, uma natureza, verde que se pode estar, é hoje luxo, pois tu vais agora, não se sabe hasta quando, passar tempo de tu vida, não se sabemos, né, encerrado ou com muitas dificuldades de estar em coletivo. Então, creio que a questão é estilo de vida, que é estilo de vida que, sim, é passado por a especulação, não? Como hablamos há pouco, José Manuel e Ramon também falou de uma tendência, de uma visão de la especulação imobiliária, de gestores, né, onde não é a casa, não é o verde, não são as praças, não? Então, é o cimento, é o gris, que não? E isto é, ao mesmo tempo, o bumerangue que se volve para o próprio homem, né? O bumerangue que né, destruímos, sim, a natureza, verticalizamos, a temperatura global aumentou, não se sabe até quando a pandemia é, sim, problema também ecológico, não? De desequilíbrio, e agora sim estamos a mirar, né, esta necessidade de câmbio de estilo de vida, volver à terra, pisar os pés no suelo, não sair deste encarceramento cerrado, não? Como na película ensina, vários quadrados, não? Então, me quedou muito na mente isto, a gente entra em quadrado, sai do quadrado, camina como se mataram um militar, e é isso que se passou para a modernidade, uma racionalidade, não? Uma racionalidade que se aleja de los sentimentos, de los afetos e do que é essencial para o homem e para a mulher. O que é essencial, não? É isto, é estar cerca da natureza, é estar cerca com os pés no suelo, não? E agora sim hace falta uma casa, né? Eu vivo em uma casa e muitas vezes a gente dizia para mim, como tu vives em uma casa, é muito perigoso, não? Porque aqui temos violência urbana. E então resisti muito, não vou para um piso, não vou. E agora estou muito grata
por estar em uma casa que tenho um jardim, não? E que sim, se pode ter um pouco disto que está fazendo falta para muita gente. Então, essa que eu penso. É o cambio de estilo de vida que conlleva toda esta ideologia, não? Uma ideologia que está em todos, não? Está em los gestores, né? Em los construtores, em la visão de que tá, eu conosco Vigo também, eu sei que passou em Vigo, não? Que hicieron com as praias, não? Eu sei um pouco do que passou e que também é muito triste saber que algumas praias e que depois volveram a quitar, não? Dunas, não? Então, são essa coisa que aqui também nós passamos e que estamos tentando resistir para que possamos cada vez mais a natureza e a cidade a ser um diálogo e conviver. Não é possível pensar, né, que solo há que distanciar, dividir. Se estou em la cidade, não tenho natureza, né? O grande reto é como está em la cidade e ter natureza também. Moi ben, pois moitas gracias aos tres por vosas intervencións. Creo que Emilio quería facer unha pregunta, mandouma por WhatsApp hai un momentiño, non sei. Bueno, hai no chat tamén unha nova... bueno, é o agradecemento de Paula a resposta que acabades de darlle a súa pregunta. Emilio, non sei se ti tiñas unha pregunta. Sí, bueno, ahora a verdad que despois das intervencións se me ocurren algunha pregunta e algunha reflexión, porque foron misturándose un poquinho as cuestións. O primeiro que hai que decir que, claro, eu enmarco este debate nun contexto... Emilio, sí? deixamos de prender a cámara, se queres. Bueno. Bueno, es que eu estou vendo a vos, pero non a mí. A ver, estou a decir que estou vendo, enmarcando todo este debate nun contexto quasi do mundo occidental, porque se vamos a zonas de África ou incluso en outros lugares de Asia ou Sudamérica, pois creo que a mellor as preocupacións eran outras. Pero algunha reflexión que según foi surdindo o debate, respecto á participación, eu son tamén de Vigo, como moitos de vos, e eu xa tamén teño uns anos para haber vivido aquí, pois incluso o exemplo da estrutura organizativa de asociacións de veciños que había en todos os barrios e parroquias desta cidade, de tal maneira que este se facía en Vigo os lugares de encontro veciñal de toda España. E aí, de unha organización de base, sí podían surdir cousas interesantes e estuvera estructurada na legislación o que daquela non estaba o recoller as propostas de base ou non, e si había unha proposta cidadana que aos poderes políticos chegaba e tiñan que reflexionar sobre esas propostas. Pero eu creo que estamos pasando uns tempos en moitas cidades, en outras hai algunhas iniciativas, digo, soy consciente de decir cidade, donde o paternalismo está sustituindo as iniciativas cidadáns. Se ha destruído ese tecido social que imposibilita que de forma global, digamos, esa especie de memoria, de proposta colectiva, chegue aos lugares que teñen que chegar. E, por lo tanto, a participación cidadana nun plan de urbanismo, nun PEGOU, pois é prácticamente imposible a nivel individual, cando non serían corporativas, propostas de interés moi miserento. E isto refírese tamén incluso á sustitución ao mundo sindical, ao mundo cultural, onde se está desfacendo todo ese tecido que facía unha ósmosis por seu poder dos poderes políticos e podían ter en conta. E estou falando de lugares que se precisa unha organización seria, porque tamén a participación ciudadana, pola contra, pode ser moi peligrosa. Estou pensando no Parque Natural de Cabo de Gata, con Algabo Rico, donde a poboación dali era a maior defensora
daquela aberración. E, por tanto, ten que haber un certo filtro. Por tanto, creo que é moi complexa, pero a base é que se ten que soster é que haxa unha participación real e unha organización social de base. Se non, non creo moito nela. Rápidamente, Xosé Manuel, é unha miña práctica como docente tamén en Bayona, procuraba, e profesor tamén de Xeografía e Historia, trasladar aos alumnos esa preocupación que ti manifestaches. E creo que a verdade que é tremendamente interesante. E, por último, un poquinho conectando co que di Paula e co que estuvo dicindo ahora Sulmira, e hai unha tendencia desde que hai o problema da pandemia de irse hacia o rural, de coller pisos con moita luz, ático e balcóns. Pero eso non deixa ser un tanto, por unha parte, eu aviso que pode ser un tanto elitista, daqueles que teñen esa capacidade, esas posibilidades de acceder. Eu creo que o que sí había que revertir é de que nas cidades a futura construcción, o futuro planeamento recolla eso. A solución non é irse ao rural necesariamente. A parte, vai contra unha corrente mundial. Incluso, e remato, con unha cuestión. As unidades da habitabilidade reducidas no rural poden xerar unidades de servicios imprescindibles básicos? Ou son necesarias unha concentración humana, digamos, cidade ou vila importante, que poda xenerar unha actividade sanitaria, educativa, cultural, de organización real, de vida? Creo que me explico. Xa me estendí moito. Non sei quen vai a empezar. Sí, eu sobre o mundo rural é que creo que daría para outro debate. Eu penso que, sobre todo, porque aquí na cidade de Vigo, precisamente, toda a reivindicación do rural, como sabedes, está detrás das polémicas que hubo no planeamento de Pino, de Construtora Galega. Anteriormente xa houve un informe de periurbano no 1981 que levou adiante José Espereiro, debeu ser o primeiro. Isto sería un asunto bastante importante para traballar en outro debate, non? Porque habería que ver o papel dos pequenos propietarios cando tiñan que levar adiante esa urbanización a través do planeamento parcial de 2.000 hectáreas que reservaba o Plan Xeral de 1971 o xaneiro do 72. Bueno, eu creo que era... Pero eu quixera referirme ao que ti falaches da participación do mundo rural, do movimento veciñal en Vigo, non? Eu creo que este asunto debería levar a un estudo de que tipo de movimento veciñal e que tipo de participación estamos falando e como se executa. Nós sabemos que o movimento veciñal foi despois invadido ou incorporado ao movimento dos partidos políticos con uns intereses moi claros, se pode rastrear e se pode ver como non só en Vigo, sino en toda España, o movimento veciñal foi anulado por certos partidos políticos para incorporalos á representación política partidista. E así tamén apareceu desde o Pacto Constitucional co sindicalismo. Pero eu non quero referirme ahora aos grandes teorías sobre o movimento veciñal, senón ao caso concreto do movimento veciñal en Vigo. Eu tive a sorte de facer un traballo empírico coas opinións que tiñan os presidentes das xuntas de freguesía, que eran as asociacións de veciños de Beade, de Candeán, de Cabral, etc., respecto ao desenvolvimento desto que eles chaman tamén o rural, que nos chamamos periurbano. Ese estudo que fixemos con inquéritos primeiros veciños de todas estas zonas, coa axuda de un gran xeógrafo valenciano, que é José Vicente, estivemos ali facendo os inquéritos e despois entrevistas aos dirixentes veciñais. E aí o que podemos demostrar, e iso é un dato empírico, é dicir, é público, por tanto, podese rexeitar, se que así hai teorías novas para rexeitalo, que os dirixentes veciñais sí que representaban
os intereses manifestados polos veciños nese momento con un inquérito bastante elevado, creo que eran 300 e pico enquisas que se fixeron nas parroquias. Que quero decir todo isto? Que se nós queremos falar de movimento veciñal representativo, é dicir, nunha sociedade democrática que valora sobre todo a representatividade a través das institucións do movimento veciñal, teríamos que saber sempre se as persoas, e iso vai conectado ao que decía Zuleima, se as persoas que representan nos parlamentos, nos concellos, nas xuntas de freguesía, nos movimento veciñal, etc., representan realmente o que pensan as persoas que viven nun determinado territorio. E para isto hai que facer traballos empíricos, é dicir, hai que deixar de a mellor falar tanto e meterse a pesquisar sobre que é o que pensan as persoas sobre o territorio onde viven e como o proxectan, porque aí aparecían cousas moi importantes sobre precisamente o de facer a vivenda onde se quería ou non, ou de facer a vivenda facendo unha transformación do planeamento in situ, con cambios de parcelas, con cambios parcelarios, etc. Todo isto, eu, por que o estou dicindo? Porque se falamos da participación veciñal para organizar o territorio, o que habería que ver é como se pode pasar desa participación cidadán da base, que falaba anteriormente Zuleima, a representación xa nunha cidade de 290.000 habitantes como é Vigo, onde ten que haber un grupo de concelleiros que represente a sensibilidade e a actuación derivada das propostas que se fan nos diferentes aldeas, barrios de as parroquias de Vigo. Entón, iso é un estudo que necesitaríase facer. Eu creo que se falamos da participación, o que hai que facer é estudalo e hai que movelo. E eu creo que calquera institución de Vigo debería ter esa proposta, de decir, imos estudar que é o que pensa hoxe o movimento veciñal na base, é dicir, as persoas, e como se xestiona para leválo adiante nunha actuación política. Eu creo que iso é a clave, é o que habería que facer. Zuleima, non sei se queres aportar algo a este tema que se estaba a falar agora. O Zulmira, perdón, Zulmira, que se me foi. Queres aportar? Zulmira, sí. Non te preocupes. Porque, entón, sí, perdón, dime. No, solo creo que José Manuel habló bien do que es esta realidad y creo que aquí en Brasil 80% de las personas viven en las grandes ciudades. Entonces, eso fue un panorama muy distinto del inicio del século, ¿no? Entonces, creo que ahora hay que volver a esta zona rural y dar más condiciones para la gente estar en el campo, no plantar, estar en la tierra, ¿no? Pues, como decía, es un cambio de estilo de vida. É necessário volver às origens, não no sentido de um atraso, mas no sentido de saber o que é essencial para nós outros agora. E creio que viver em las zonas rurais, no campo, volver a um estilo de vida mais na natureza natural, estar na terra, plantar, fazer sua própria horta, não? É o grande reto, creio eu, neste momento. Moitas gracias, Zulmira. Vou intercalar agora, antes de pechar o tema da participación, no chat colgouse un mensaxe, Adrián colgou unha mensaxe, e, bueno, por si pasamos a falar do tema do éxodo rural e que tamén vou facer referencia a unha pregunta que colgou Reme xa para abrir esa outra arista do debate, non? Pero antes de pechar o tema da participación, Adrián nos di, lo leo. Los procesos participativos son muy interesantes en ocasiones concretas y siempre y cuando estén dirigidos por profesionales con unas opciones enfocadas por ellos. Las administraciones no deben derivar sus propias responsabilidades de gestión, sino basarse en un equilibrio entre técnica y participación ciudadana.
Pueden darse casos curiosos como que la participación sea muy baja y unas pocas personas decidan por muchas, etc. Hace unos años recuerdo un caso en el que los ciudadanos votaron por eliminar los árboles entre las plazas de aparcamiento para que así cupiesen máis coches. Ben, pois esta é a reflexión que nos deixa Adrián sobre o tema da participación. É certo, e interésame o comentario que fixo Xosé Manuel por pecharse a este tema, que falar de incrementar a participación cidadá, desde logo, como decía Ramón, hai que establecer estrategias de participación, o sea, non basta con que sexa un desideratum, e por outra parte non cabe dúbida de que os cargos electos que interveñen directamente na elaboración da planificación, pois que tamén teñen unha legitimidade representativa, lóxicamente, de carácter democrático, o sea, que non se trata tanto de confrontar eso, sino máis ben desde o punto de vista que falaba ahora Adrián, de, por unha parte, a visión técnica, a visión experta, digamos, a visión, por outra parte, responsable políticamente dun proxecto que teñen que desenrolar, e, por outro lado, as suxerencias ou as iniciativas. Hombre, encantoume o proxecto do que falou Xosé Manuel, nos propomos, non o coñecía, pero esa forma de canalizar as peticións da xente nova, dos rapaces, de como lles gustaría ter a cidade e demais. Bueno, vou facer referencia agora á pregunta que introduce Reme no debate, porque tamén ten que ver con algo que eu antes me estaba plantexando cando Sulmira falaba da verticalización das cidades, non? É dicir, hasta que punto podense estender horizontalmente as cidades en termos, bueno, pues de servicios públicos, de redes de transporte, de redes de saneamento e tal. E o que nos plantexa Reme, leo a pregunta, ¿cómo va a influir la escasez de recursos finitos del planeta en el futuro de la conformación de las ciudades? Es decir, o desideratum sería todos querríamos ter un espacio na casa como testi Sulmira en vídeo, por eso ter un xardín, ter un espacio aberto, o eso do que falaba Ramón outro día, o eso do da xente dun nivel, dun estatus social medio alto que está permitíndose o luxo, porque hoxe en día é un luxo de volver ao rural, nunhas casas, pero esa expansión, digamos, en horizontalidade, es ir ocupando espacio para evitar as grandes concentracións, pode ter un límite. En ese sentido, creo que entronca a pregunta que nos fai Reme de a escasez de recursos, como hai que incorporala a esa labor de planeamento e de construción das novas cidades. Non sei que si queredes comentar algo sobre este tema. Sí, eu comentaría alguna cousa. A escasez de recursos finitos no planeta é unha posición que agora é central no discurso xa non só urbano, sino tamén arquitectónico e de mobilidade, de todo, non? E creo que sí que ten que haber unha adaptación obvia das estrategias que empreguemos, non só no tocante a ocupación do solo, como estades plantexando agora, non? É dicir, a través ese mítico discurso de verticalidade versus horizontalidade, non? Nun desenvolvemento en vertical cabe máis xente ocupando menos espacio, e o solo é un recurso finito, senón tamén en que tipo de mobilidade estamos plantexando nas nosas cidades e tamén nunha cuestión da que se fala menos, pero creo que demostrase polos últimos estudios que están publicados, que é cantos materiales de construcción extraemos, transformamos e desplazamos as nosas cidades para dar soporte ás nosas existencias, non? Aí está unha pegada ecolóxica brutal tamén, que incluso é superior a outras moito máis manidas, como, por exemplo, un clásico, non? O uso ou a posibilidade de uso de enerxías renovables nas calefaccións das vivendas, non? Que, obviamente, aí hai un aforro de recursos que hai que acometer e hai que seguir incidindo nel, pero tamén hai que pensar nos recursos materiais que empregamos a hora de construir as nosas cidades. En ese sentido, creo que temos que abordar xa o asunto de que hai que equiparar a vivenda disponible coa que realmente se necesita, é dicir, non construir demais porque sí. Creo que hai como non sei cantos millóns de vivendas baleiras en España, xa non me lembro da cifra, era como 3,5 millóns ou algo así. Porque todo iso supón un desperdicio de recursos brutal e creo que hai que acotalo e paralo. E creo que o único xeito de facelo é traballar na
probablemente na rehabilitación das estruturas existentes, é dicir, das casas e das vivendas existentes, que xa xeneraron esa pegada ecolóxica na súa construcción, en canto xa se extraeron, transformaron e desplazaron materiales para construílas, e, por lo tanto, darles unha segunda, unha terceira, unha cuarta ou unha quinta vida é unha das estrategias fundamentais que creo que temos que seguir incidindo na rehabilitación para o futuro, non? E, bueno, deixo aquí, deixo espacio para os meus compañeros tamén. A ver, eu estou de acordo co que acaba de plantexar Ramón, é dicir, nunha sociedade que entre unha cuarta parte, unha terceira parte do total do parque de vivendas está baleiro, pois, evidentemente, ese é o primeiro problema dos recursos, non? É dicir, estamos estragando os recursos, estamos facendo vivendas para telas aí paradas, e, ademais, facendo vivendas utilizando unha serie de materiais que despois, como acabas de suxerir, non se reciclan. O problema, técnicamente, eu o vexo desde cal é o umbral da densidade para favorecer a socialización, para favorecer unha vida en comunidade e tamén, por outra parte, para facilitar o uso racional dos recursos. Porque, claro, facer tamén vivendas unifamiliares moi esparecidas por o territorio supón un gasto tremendísimo de infraestructuras de cables, por exemplo, para a enerxía eléctrica ou para a conducción da auga ou para a condución da alcantarillado, porque temos que ter en conta, ademais, que, por exemplo, cando duplica unha poboación, como foi o caso de Vigo entre 1960 e 80, que duplicou a poboación, o gasto de auga multiplicouse por 5. Entón, claro, se ese gasto de auga, que ademais sabemos que o 20% pérdese no transporte, estamos facendo unha dispersión de vivendas unifamiliares por calquera lugar, pois, evidentemente, o que estamos facendo é estragando auga, estragando recursos. É dicir, todo iso hai que pensarlo moi ben e hai que facerlo. Eu volvo a insistir na educación. Eu, cando fago un traballo cos alumnos que chegamos a unha illa imaginaria, 1000 persoas e temos que construir un hábitat. Como construiremos? Pois aí póñense a traballar en equipo vendo como construirían ese hábitat. Aparecen, evidentemente, rapidamente os eslóganes del corte, que todos sabemos que significa el corte, un hospital, un centro de ensino. Entón, como se reproducen certos estereotipos que parecen naturais? É dicir, todas as cidades teñen que ter un corte, todas as cidades teñen que ter unha serie de servizos estandarizados, e é moi importante porque despois, cando se poñen a pensar e cando empezan a traballar sobre as súas ideas, danse conta de canto estereotipo temos acumulado na cabeza no noso funcionamento. Por tanto, eu diría que todo isto do rural e do urbano, primeiro que habería que facer é impugnar o concepto rural. O concepto rural nace no mundo académico, nace concretamente na xeografía como oposto á cidade, non? E, ademais, aparece como oposto á cidade con unha certa idealización. Hoxe, no século XXI, o mundo rural está, eu creo que leído desde unha imaxe moi bucólica, con certos rasgos de a xeografía prudoniana, de Proudhon, e que o que fai é idealizar a vida do rural. Eu creo que hai xa moitos estudios de Leonor de la Puente desde a Universidade de Cantabria, a tesis de doutoramento de Diego García Monteagudo, onde comparaba como veían o mundo rural as persoas que viven no rural, as persoas que viven na cidade e as persoas que viven no medio periurbano. Entón, eu creo que o primeiro de todo que teríamos que facer é impugnar esos conceptos que nos construen realidades territoriales. Por lo menos, eu estou traballando aí nesa liña, non? Na liña do sentido práctico e do sentido común. Nos, xeralmente, temos un sentido práctico que nos fai actuar, que nos fai tomar decisións, e despois tratamos a posteriori de justificalas. E as justificamos aludindo a un determinado sentido común que está construído coa cultura hexemónica que nos dá unha serie de imaxes de que son naturais. Pois o mundo rural tamén está construído así. E eu creo que habería que empezar a desentrañar esas palabras, esos conceptos que nos construen imaxes do mundo rural que moitas veces é falso, que non é máis que estereotipos para vender a mellor un
un territorio, un chalet o lo que sea. Bueno, para cerrar, yo soy una psicóloga, pero no puedo dar algunas opiniones porque creo que no es mi especialidad. Pero yo tengo este libro que me cambió mucho la visión. Es de Richard Rogers, Ciudades para un Pequeño Planeta. Y que ele propõe las ciudades compactas, ¿no? Porque vivimos en grandes ciudades y no es sostenible vivir en grandes ciudades, ¿no? Entonces creo que estamos siguiendo un movimiento que a lo mejor tenemos que hacer como dice en el libro, ¿no? Que es ciudades sostenibles que tengan una economía circular, ¿no? No que la energía de la ciudad acabe criando mais resíduos, não? Então, há dois modelos, não? Aqui, não sei se é possível mirar. Um modelo de uma cidade, não? Uma cidade que é linear, que cria resíduos, não? E um modelo de uma cidade que é circular. E a proposta é que as cidades sejam compactas, onde se haga tudo em pequenos lugares, não? Que se pode caminhar para o trabalho, que se pode ter lá vivenda, e eu creio, não sei, mas me gostou muito esse planteamento, e não sei se agora seria o momento de mirarmos esta ideia de Richard Rogers. Pois seguramente calquer momento é bo para volver a plantexarnos que modelo de cidade necesitamos e que modelo de cidade queremos. Non sei se queredes falar algo tamén do tema que, bueno, últimamente parece que a pandemia superou un pouco este tema que parecía en auge, o proceso de gentrificación que se chamou dos cascos, o sea, conecta algo co que decía antes de Ramón, non? Hai que utilizar o que temos para os proxectos de desenvolvemento futuro, é dicir, non se pode facer tabula rasa. Entón, o proceso de gentrificación en algunhas cidades como Madrid e Barcelona chegou a ser unha amenaza. Eu penso, teño a sensación de que esta pandemia quizás desplazou un pouco esa tendencia hacia os centros históricos das cidades e que a levou un pouco máis hacia o extrarradio, hacia o rural, aínda que o concepto de rural é certo que merece unha redefinición, pero quen dice rural dice espacios de expansión urbana, bueno, pues con acceso a vegetación, a espacios abertos e demás. Non sei se vos parece interesante falar algo do proceso de gentrificación ou de si vedes que efectivamente é un proceso que se detivo ca pandemia ou que non, os efectos que pode ter na estrutura social da convivencia nas cidades. Non sei tamén se estamos un pouco xa fora de tempo e non sei se queredes falar. Sí, non sei se se escoita. Sí, se escoita, Xosé Manuel. Eu creo que este é un tema tamén interesante, pero que necesitaría a mellor un tratamento monográfico, ¿no? Porque isto está todo asociado á tematización das cidades, ao marketing urbano, penso eu, por lo menos o traballaría así, ¿no? Que está moi asociado sobre todo a ese movimento da Airbnb, o turismo das persoas nos centros históricos, o turismo cultural, un modelo que evidentemente ahora está paralizado pola pandemia, pero que supoño que haberá uns intereses económicos que se volverán mover rapidamente cando desapareza este período de pandemia. Penso eu, pero non sei, creo que habería que... Eu non estou preparado ahora para entrar, coñezo fenómenos de gentrificación aquí en Valencia, sobre todo por barrios de Carmen e Rusafa, que son emblemáticos, pero ahora mesmo non podería indagar coas cuestións de como se está transformando en función da estación central e cousas así, non? Moi ben, sí. Non sei se algún de vos queredes facer algún comentario sobre isto, Ramón ou... Sí,
Bueno, é un pouco, a verdade é que ten razón Xosé Manuel, que dá para outra charla e con máis calma, porque é un tema moi profundo, non? Eu creo que a centrificación, que é o desplazamento das clases altas cara a territorios máis favorables, sexan centros urbanos ou sexa, ao mellor, motivo provocado por esta pandemia, periferias residenciais con casas con finca, veremos, ¿no? Si este desplazamento finalmente se produce, sempre vai estar aí e creo que sempre temos que estar atento a él, ¿no? Porque poden producirse pois injusticias clarísimas de desplazamento de población residente, aumento de precios de aluguer que imposibilitan que clases sociais máis baixas vivan en zonas máis privilexiadas, etcétera, etcétera. Pero, bueno, sí que me parece un tema, de verdade, que moi extenso para abordarlo agora. Bueno, un tema que merece en calquera caso un próximo debate, o mellor, o sea que, Sulmira, non sei se sobre este tema queres facer un último comentario para pechar este... Só dizer que o processo de gentrificação está relacionado também com a participação. Se há gentrificação é porque a gente não estuvo junto de um processo de intervenção ambiental, não? Então, os gestores han pensado algo para um grupo, para uma elite, para um grupo pequeno de pessoas que se pode apropriar do espaço. Então, é um problema da participação, não? De que não há uma abertura para que a gente possa estar junto dos processos de intervenção urbanísticas e acaba que criam espaços que não podem ser apropriados. Moi ben, pois moitas gracias. En principio vexo que non hai ningunha man levantada, por outra parte estamos prácticamente fora de hora xa rematamos o que tiñamos previsto como máximo hasta as 8:30 e xa pasan 10 minutos. Así que nada máis, agradecer moito aos tres convidados de hoxe a súa xenerosa participación nesta actividade e felicitarnos un pouco de que podemos arrancar con ela, porque parecía que estábamos demorando tanto isto de retomar as actividades do Cinema Ateneo, pero, bueno, parece que non é tan mala opción esta da versión telemática, entón, imos vendo a ver como se vai facendo de cara adiante. Así que, nada máis, moitas gracias, Xosé Manuel, moitas gracias, Ramón, e moitas gracias, Sulmira, pola vosa tan interesante participación neste debate e, en todo caso, pois quedamos emplazados no futuro porque o tema creo que dá moito máis de sí para falarlo. E nada máis, boas tardes a todos os que nos acompañastes esta tarde e xa vos iremos avisando da próxima sesión que esperamos que podámola facer en xaneiro ou a mediados de febreiro como moi tarde. Pois moitas grazas, para mí foi estupendo. Sí, moitas gracias, por suposto, e dicirvos que a intención é que a ver se non esta noite, mañán está no noso blog colgada a grabación deste acto. Grazas, eu teño unha última suxerencia, gustaríame, non puden apuntar cousas porque estaba falando, gustaríame que tanto Xosé Manuel como Zulmira, se pode ser, nos den unhas lecturas recomendadas do que falaron. E non sei se a través do Ateneo podedes compartir esa información, porque quedeime co libro que Zulmira recomendou, que é moi interesante, non me deu tempo a apuntalo, e se podedes facer ese esforzo por nós. Vale, pois sí, eu lle envío a Emilio que teño o seu correo electrónico e el que o distribúa. Sí, non vos preocupedes, se me remitides a min ou ao Ateneo directamente o que consideredes, eu vos lo remito aos demais. Ademais, procuraremos nestes días poñernos en contacto pois para outra cuestión que fora da antena. Nada máis. Pois eu posso enviar, sim, e incluso eu hice um texto e uma sugerência é, quem sabe, se podemos fazer um texto, um artículo com todas estas coisas que falamos, que foi muito rico. Me gostou muito conhecer todos os outros. Pois moitísimas gracias e que o pasedes moi ben nestas festas tan curiosas. Gracias a todos e feliz Nadal. Feliz festas, bo Nadal. Chao, bo Nadal. Igualmente, hasta luego.